moi boa tarde, benvidos a todos e todas. Damos inicio ao pleno. Primer punto, señor secretario. Proposta de aprobación inicial do Orzamento Municipal para o exercicio 2021. Señora Martínez Montero, ten vostede a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día, boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. Bueno, pois traemos hoxe, por fin, a proposta, pois dos que efectivamente non son os primeiros orzamentos municipais do presente mandato que chegan ata o derradeiro trámite, non? O do pleno, mais me gustaría, se me permiten, pois subliñar que estes son os segundos orzamentos nos que traballou o actual grupo de goberno, non? Gustaríame lembrar que cando se cumprían 9 meses de mandato, este goberno municipal presentou unha proposta, pois que foi paralizada pola irrupción da pandemia da COVID-19. Un ano despois, coas consecuencias xa non desta profunda, non, e casi semella que infinita crise sanitaria, pois presentamos outros orzamentos, non? Os segundos, dos que nuns minutos máis tarde, pois vou falar polo miúdo, non? Pero antes de nada, pois, se me permite, me gustaría determe, pois para dar as grazas, non? Grazas, en primeiro lugar, á concelleira de Facenda, a Maite Deus, pois por deixarse a pel durante meses, non? En cadrar números atendendo, pois as necesidades transmitidas por cada unha das áreas, non, e vendo pois as posibilidades económicas do concello. Grazas tamén ás empregadas, empregados municipais que traballaron arreo, pois mañá, tarde e case noite para poder traer hoxe un orzamento acorde ás necesidades que ten Ferrol, non? E grazas tamén, pois aos equipos negociadores da corporación, non, de todos e cada un dos grupos que hoxe nos sentamos neste salón, pois por propoñer e por asumir tamén, pois na medida das nosas posibilidades e das nosas responsabilidades, pois as diferentes achegas, non? Grazas a todo isto, pois hoxe este equipo de goberno pode someter a votación un documento económico para o que resta do presente exercicio 2021, que ademais pensamos que sentará as bases dos seguintes exercicios e que está negociado con todas as forzas e consensuado con dúas, con Ferrol en Común e con Bloque Nacionalista Galego, aos que, pois quero facer mención especial e agradecer a súa vontade, o seu compromiso tamén, pois a súa xenerosidade, non, por chegar a esta proposta. Ben, comezaba a miña intervención poñendo de manifesto, pois que estes orzamentos son os segundos que presenta o goberno socialista, non? Aínda que efectivamente son os primeiros que chegan ata o pleno, non? A pandemia foi a responsable de que eses documentos que xa contemplaban un ambicioso programa de investimentos, non? Xa contemplaban un incremento do 86,30% do capítulo 6 de gastos con respecto ao orzamento de 2018, quedarán paralizados, non? E a pandemia, ou máis ben, pois o impacto que está a ter, pois nunha cidade a nosa, non, que xa leva moitos anos sumida, pois nunha especie de crise permanente, é a que nos levou, a que nos leva a facer un esforzo para contribuir á recuperación social e económica. Ferrol necesita que a administración local asuma o liderado para rachar esa crise. A súa cidadanía exíxenos a todos e cada un de nós que asumamos a nosa responsabilidade e demos un paso de xigante na mellora da nosa cidade, ou polo menos